A evacuación dos pasaxeiros do Ondius entra na recta final. No barco nestes momentos hai 54 persoas. 22 delas serán trasladadas esta tarde aos Países Baixos en avión. Os outros 32, que son membros da tripulación, van quedar no barco e partirán contra as 7 desta tarde cara ao porto de Rotterdam. Que tal? Boas tardes, benvidos ao Telexornal. Nas últimas horas deu positivo en antivirus un dos repatriados aos Estados Unidos e tamén unha muller francesa. Os españois seguen polo momento sen síntomas. Nas próximas horas coñeceremos os resultados da proba PCR que lles practicaron a súa chegada ao Hospital Gómez Ulla. Están tranquilos e permanecen illados. Galicia quere reforzar a capacidade de resposta ante futuras crises sanitarias cunha nova lei de saúde. A norma busca mellorar a vixilancia epidemiolóxica, actualizar os protocolos ante emerxencias e avanzar na atención aos pacientes crónicos, ademais de fomentar hábitos de vida saudables. Reforzar os sistemas de vixilancia epidemiolóxica, promoción dos hábitos de boa saúde, alimentación, exercicio, benestar emocional, creación de contornas saludables nas actuacións públicas de obras públicas e reducir as enfermidades crónicas. Os pais de Oviedo que tiveron os fillos pechados na casa durante 3 anos cumprirán 2 anos e 10 meses de prisión, a pena e menos tempo do que tiveron eles os cativos sen poder sair á rúa. A xustiza considera aprobado o abandono e a violencia psíquica sobre os nenos, pero absolve os pais do delito de detención ilegal. E segue habendo moito misterio arredor do home que apareceu cuberto de sangue nunha cuneta do corredor do Morrazo. Ten signos de que recibiu unha malleira. El di que o secuestraron en Vigo e que o abandonaron nesa zona. A Garda Civil e a Policía tratan de aclarar que é o que pasou realmente. Van coñecer a Nieves, aos seus 101 anos, é unha das condutoras máis veteranas de Galicia. Quitou o carné aos 69 e o coche cambioulle a vida porque lla facilita moito. Ten que renovar o carné todos os anos, pero para ela isto non é un problema. A mí o que me fallan son as pernas, pero eu sentada estou como de 20 anos. Non podo conducir o coche e vou tranquila no coche, vou ben, sei que vou facendo ben ou facendo mal. Dende hoxe podemos consultar milleiros de documentos medievais e manuscritos históricos de incalculable valor. Podemos facelo a través da renovada páxina web do Arquivo da Catedral de Santiago, unha web máis sinxela e intuitiva que permite acceder a auténticas xoias. Nos deportes, o Celta e o Depor entran na semana con boas sensacións. A vitoria dos de Vigo fai soñar a afección coa Champions. Non está descartado ese obxectivo despois do golazo de Borja. E os da Coruña seguen en ascenso directo despois do empate do Almería. Todo por decidir. A semana comezámola, pero non cambia o panorama no ceo. Toca estar unha tarde máis atentos, pendentes dos trebóns, sobre todo no interior e no noroeste da Coruña e no centro de Lugo, onde de feito xa está activo un aviso amarelo. Galicia quere blindarse ante futuras crises sanitarias cunha nova lei de saúde. Reforzará a vixilancia das epidemias e mellorará a coordinación ante emerxencias sanitarias. Gloria. Si, Marta, efectivamente, a Xunta asegura que tanto a pandemia da Covid como agora a crise ao gromo do antivirus amosan a importancia de anticiparse en materia de saúde pública. Por iso, ese texto que está elaborando o Goberno galego busca reforzar a prevención e establecer protocolos de actuación que permitan anticiparse en caso de futuros riscos sanitarios. O texto que está elaborando o Goberno galego tamén ten como obxectivo promocionar estilos de vida saudables e introducir medidas na poboación que permitan reducir as enfermidades crónicas. Hai 6 anos a Covid, agora o antivirus, novas ameazas ante as que Galicia responderá coa primeira lei de saúde pública. Esta lei vai implicar poñer a saúde no centro das políticas. Moitas veces se toman decisións que non son especificamente do ámbito sanitario, pero a perspectiva sanitaria debe ser tida en conta. Reforzar os sistemas de vixilancia epidemiolóxica. O texto incluirá tamén medidas para reducir enfermidades crónicas e para mellorar a calidade de vida dos galegos. Regularemos de forma específica a promoción de estilos de vida saudables, incluindo a alimentación, a actividade
física, benestar emocional e prevención de condutas adictivas. Do que se trata é de adaptar a lei aos riscos que supoñen para a saúde fenómenos como o cambio climático ou a digitalización, actuando en varias frontes. A detección precoz de enfermidades e a creación de contornos saudables en centros educativos, laborales e comunitarios, incorporando o potencial das novas tecnoloxías. O texto ábrese agora ás achegas de expertos e cidadanía co obxectivo de aprobalo a principios do próximo ano. A bordo do Ondius quedan aínda 54 persoas. 22 pasaxeiros van ser evacuados en avión rumbo aos Países Baixos. Os 32 restantes quedarán no barco e contra as 7 desta tarde navegarán tamén cara aos Países Baixos. De momento, o Ondius segue fondeado no porto de Granadilla en Tenerife. O transatlántico pasou a mañá preparándose, repostando combustible e cargando víveres. Dentro hai 54 persoas, pero 22 delas serán evacuadas esta tarde. Abandonarán Tenerife nun último voo de repatriación con destino aos Países Baixos. 6 deles son pasaxeiros, 4 australianos, un neozelandés e outro británico. O resto son traballadores do barco. Que estemos coordinados con 23 países, que estéis aquí 400 periodistas informando rigurosamente, eso es un éxito. Antes das 7 o Ondius partirá rumbo ao porto holandés de Rotterdam cunha tripulación básica de 32 membros. Calcúlase que chegue en 5 días e alí será desinfectado. Porase así punto final a unha operación inédita que exixiu coordinación internacional. Tanto o secretario xeral da ONU como a presidenta da Comisión Europea aseguran estar satisfeitos coa xestión desta crise. El corazón y el cerebro de toda esta operación multilateral ha sido España, así que todos nos han felicitado y yo creo que los españoles podemos estar muy orgullosos. Si houbo choque co goberno canario, o seu presidente Fernando Clavijo intentou ata o último minuto que o barco non fondease en Canarias. A lo mejor es que el Gobierno de España no está acostumbrado a que el Gobierno de Canarias opine y decida. E incluso van a estudarse se invadiron as súas competencias autonómicas. No vamos a entrar en ninguna polémica estéril. O goberno esquiva polémica e envía tamén as súas condolencias á familia do garda civil que morreu onte cando participaba no operativo de evacuación. Unha morte natural que nos duele. O axente tiña 63 anos e faleceu por un infarto. Esta mañá soubemos de 2 novos positivos en antivirus. É unha muller francesa e máis un cidadán estadounidense. O americano é un dos pasaxeiros repatriados do cruceiro que van pasar a corentena no Centro Médico da Universidade de Nebraska. Argemino. Efectivamente, os 17 estadounidenses xa aterraron en Nebraska. O pasaxeiro que deu positivo e o que ten síntomas leves regresaron en unidades de biocontención illados do resto. Agora o grupo pasará un período indefinido en cuartos separados con ventilación propia no único centro de corentena de Estados Unidos financiado polo goberno federal. Tamén están baixo observación outros estadounidenses noutros estados que desembarcaron do cruceiro antes do brote de antivirus. Ademais do americano, como lles dixemos, unha muller deu positivo en Francia. Ten síntomas, está hospitalizada. Da mesma nacionalidade hai outros 4 pasaxeiros que polo momento deron negativo e que seguen en corentena por precaución. Os españois seguen polo momento sen síntomas e gardan corentena no Hospital Gómez Ulla de Madrid. O período de vixilancia vai ser de 42 días dende o último posible contacto co virus, o 6 de maio. Polo tanto, deberán permanecer illados ata o 17 de xuño. Hoxe, ademais, coñeceremos os resultados das probas PCR que lles fixeron á chegada. Sabela Romar. Esa, ademais, Marta, é unha novidade, porque a previsión era que os resultados desas probas PCR que lles fixeron os 14 españois, entre os que hai un galego onte aquí ás 4:30, cando ingresaban neste Hospital Gómez Ulla de Madrid, dicimos, a previsión era que os resultados se coñeceran nas primeiras 24 ou 48 horas despois de facer a proba. Bueno, pois sabemos, esa é a previsión, que os resultados desas probas vanse coñecer ao longo desta tarde. Son importantes eses resultados, porque de momento todos eles son asintomáticos, non mostran ningún síntoma que poida ser de momento compatible co antivirus, pero se algunha desas probas PCR dera positivo, entón habería que reelaborar ou redistribuir, digamos, o proceso de illamento e sería entón moito máis estricto. De momento, os 14, dicimos, os españois, entre os que hai un galego, están illados aquí no Hospital Gómez Ulla de Madrid.
sen contacto co exterior non poden recibir visitas, pero sí que poden falar por teléfono. Comentábanos desde o hospital que teñen os seus teléfonos móviles e poden comunicarse coa familia. Están milimétricamente controlados en canto á sanidade e tamén o que nos din desde aquí desde o hospital é que están tranquilos. Agora xa pendentes dos resultados desas probas PCR que en principio vanse coñecer ao longo desta tarde, porque que non teñan síntomas aparentes compatibles co antivirus non garante para nada que algún deles non poida ter o virus. En perfecto estado de saúde e sen síntomas, así pasan as primeiras horas de ingreso hospitalario no Gómez Ulla os 14 pasaxeiros españois do Ondius, entre eles o galego Ricardo Evia. Se encuentran bien, les ha hecho una PCR y a lo largo del día de hoy tendremos el resultado de esa PCR. Están nunha planta de hospitalización totalmente illados sen poder recibir visitas e sen manter contacto, entre eles un estricto protocolo que se vai manter ata a segunda PCR que se fará nunha semana. Lo que dice el protocolo aprobado por la Comisión de Salud Pública es que con posterioridad se reevaluará. Estamos también viendo lo que están haciendo otros países. E que cambiase algún dos 14 presenta síntomas, en primeiro lugar pasaría a ser un caso sospeitoso, faríaselle unha segunda PCR e someteríase a unha avaliación clínica. En función dos resultados pasaría a unidade de illamento de enfermidades infecciosas de alto risco. 24 horas despois, repetiríase a proba que de dar resultado positivo pasaría a ser un caso confirmado. Fuera negativa sería considerado como caso sospechoso y si siguieran los síntomas se repetiría a las 24 horas. Un protocolo que están afeitos no Hospital da Defensa. O persoal pide medios. Nos dijo que iban a venir entre 60 y 90 trabajadores de todas las categorías. A fecha de hoy todavía no ha llegado ninguno. E piden que se cumpran os compromisos laborais. O Gómez Ulla ten unha zona reservada para estes pasaxeiros que están en corentena, pero o hospital mantén a súa actividade ordinaria. Aí, Isabela, volveron as máscaras, o que nos traslada a imaxe da época do COVID, pero a xente está totalmente tranquila. Marta, a verdade é que sí, este Hospital Gómez Ulla é un hospital público que depende do Ministerio de Defensa, pero que ademais tamén ten convenio co Servizo Madrileño de Saúde. Por lo tanto, é un centro hospitalario que dá aquí servizo. Está o hospital no barrio Carabanchel, dá servizo a unhas 125.000 persoas aproximadamente. Hai servizo de urxencia, servizo de pediatría, servizo de consultas externas. Hai unhas 500 camas hospitalarias, desas 514 estarían agora mesmo ocupadas por estas 14 persoas, estes españois, entre os que, insistimos, hai un galego que neste momento están illados. E ademais o Gómez Ulla un centro de referencia nacional de enfermidades altamente infecciosas, por iso, entre outras cousas, elixiu este lugar. Hai preocupación entre os traballadores, o que nos transmiten desde os representantes dos traballadores deste centro é que están moi tranquilos porque está todo cumpríndose milimétricamente o plan previsto. Entre as persoas e os usuarios que vemos hoxe xa chegan ata aquí, bueno, máis que preocupación, poderíamos dicir que hai certa expectación, entre outras cousas, porque aquí, na porta do Gómez Ulla de Madrid, no barrio de Carabanchel, neste momento somos máis de 50 medios de comunicación enfocando directamente este lugar. As dúas mulleres ingresadas en Barcelona e Alacante por posible contaxio deron negativo nas PCR que lles fixeron. As dúas estiveron en contacto cunha das persoas que morreu. A que está ingresada en Alacante tivo síntomas compatibles co antivirus, polo que está illada. Repetiránlle a proba PCR nas próximas horas. En España hai 8 portos designados para atender emerxencias sanitarias e un deles é o de Vigo. É habitual ver por aí ensaios sobre como hai que actuar en caso de crise. Mar. Así é, dende 2014 a Autoridade Portuaria realiza exercicios periódicos, o último foi en outubro do 2025 para poñer a proba a súa capacidade operativa de reacción ante alertas biolóxicas radioactivas sanitarias e a súa coordinación con outros servizos portuarios, forzas de seguridade de Estado, Exército. O porto ten que estar preparado porque no ano 2014 foi designado polo Consello de Ministros como porto de referencia internacional ante emerxencias de saúde pública. A súa situación estratégica, volume de tráfico, protocolos específicos foron algúns dos motivos para a elección de Vigo xunto a outros portos españois como Barcelona ou Valencia, se falamos da península. A invitación do Goberno español a Delcy Rodríguez para participar en novembro nun cumio iberoamericano en Madrid abriu unha nova polémica en Bruxelas. A dirixente de Venezuela ten sancións da Unión Europea e varios países cuestionan a posición de España. María.
Sí, pero esta mesma mañá, xusto antes do Consello Europeo de Exteriores, o ministro de Exteriores, Álvarez, lembrou que España convida a quen tenga representación internacional de cada país e pide non buscar tres pés ao gato, pese a que iso, como dicías, Delcy Rodríguez segue sancionada pola Unión Europea dende 2018. Unhas sancións que inclúen restriccións de entrada ao espazo europeo pola vulneración de dereitos humanos, aínda que a normativa comunitaria tamén contempla excepcións por reunións internacionais ou diplomáticas. De feito, a dirixente venezolana estivo no 2023 aquí na capital comunitaria participando no Cumio Unión Europea CELAC e entón, di Álvarez, non houbo ningún problema e agora mesmo Delcy Rodríguez está nos Países Baixos, polo que para o ministro de Exteriores a súa presenza en España non suporía ningunha diferenza. Este domingo Andalucía celebra eleccións autonómicas. Hoxe é o último día para publicar enquisas. Todas coinciden na vitoria do Partido Popular, que pode repetir maioría absoluta. A enquisa de 40DB para El País e a cadena SER dalle o PP entre 54 e 57 escanos e a maioría absoluta está nos 55. Os socialistas terían os peores resultados da súa historia con entre 27 e 29 deputados. Vox quedaría entre os 14 e os 16 e por Andalucía obtería entre 6 e 7, adelante Andalucía 4 ou 5. Na mesma liña, outro xornal, o ABC, outorgalle ao Partido Popular de Juanma Moreno entre 54 e 56 deputados. O PSOE caería ata os 26 ou 28 nun caso máximo e a Vox danlle entre 15 e 17 escanos. Adelante Andalucía, segundo esta enquisa, tería 6 representantes no Parlamento andaluz, 5 obtería por Andalucía. Máis cousas. Os 2 gardas civís feridos no accidente das patrulleiras este venres están ingresados, un na UCI, o outro foi intervido dunha operación de fémur da que se recupera. Quedan moitas incógnitas aínda por resolver antes de saber que pasou con certeza nun accidente en que morreron 2 compañeiros en acto de servizo. Esa traxedia ven acompañada dunha dobre polémica política. Por un lado, a representación do goberno no funeral en que non houbo ningún ministro, polo outro, as críticas de Jucil sobre a falta de medios. Huelva despedía nas últimas horas os 2 gardas civís que morreron mentres perseguían unha narcolancha. A causa, a colisión das 2 embarcacións do servizo marítimo. Pero o caso está lonxe de pecharse. A investigación trata de determinar agora que pasou. Para aclaralo, será fundamental a testemunha dos axentes superviventes. Pero o suceso está rodeado dunha dobre polémica. Por un lado, as denuncias reiteradas da Asociación Profesional da Garda Civil, que insiste na falta de medios para loitar contra a violencia do narcotráfico. No se puede permitir que la Guardia Civil siga perdiendo hombres con esta valía mientras el gobierno no hace nada. Todavía seguimos teniendo guardias civiles sin chalecos. Do outro lado, a tirapuxa política pola ausencia de ministros no funeral, especialmente o do Interior. La representación del Gobierno de España, que de eso se trata en un gobierno de coalición, estuvo garantizada. Solidaridad con los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado, todas, y evidentemente lucha contra el narcotraficante siempre. O PP afeolla a ausencia e reclama un plan de acción urxente no Estreito. Medios suficientes, protección jurídica y una estrategia sostenida contra el crimen organizado. O Partido Socialista, volvemos falarlles de eleccións, lanza a carreira electoral para Xerais. Anuncia un comité federal pro 27 de xuño no que definir a estrategia das citas coas urnas en concellos e en autonomías e coa vista posta nas Xerais de 2027. O PP di que está preparado. Empezamos un nuevo ciclo para preparar a tope el nuevo curso con las elecciones municipales y las autonómicas que vendrán el año que viene. Así que el 27 de junio será nuestro comité federal. Creo que especular sobre lo que va a hacer Pedro Sánchez o no, y si ustedes lo preguntan y respondemos, no nos lleva más que a un ejercicio melancólico. Pedro Sánchez hará lo que a él le interese más.
En Vigo, Ana Pontón di que a cidade ten que abrir unha nova etapa na alcaldía que deixe atrás os egos e as loitas inútiles en referencia ás próximas eleccións locais. De feito, fixo estas declaracións durante a presentación do candidato nacionalista a esa cidade, Xavier Pérez. A primeira cidade de Galiza e que cree que tamén necesita abrir unha etapa que deixe atrás as confrontacións inútiles, as loitas de egos que non nos levan a ningún sitio, ao contrario, que están facendo que Vigo perda oportunidades. Galicia pisa o acelerador industrial. A Xunta vai habilitar 12 millóns de metros cadrados máis de solo para que as empresas se instalen. É un plan para os próximos 4 anos, Nuria. E parte deses novos metros, Marta, estarán aquí neste polígono industrial das Gándaras, en Lugo. Haberá solo extra nas 4 provincias galegas, pero será na da Coruña onde máis metros cadrados se han habilitar. O obxectivo da Xunta é reforzar a industria galega e facilitarlles ás empresas espazo onde poder implantarse, sobre todo naqueles lugares, caso deste polígono industrial onde hai máis demanda e onde mesmo hai empresas que están agardando para poder instalarse. O goberno galego destinará 440 millóns de euros a este proxecto industrial. Hoxe houbo unha nova xornada de folga en Galicia dos traballadores do téxtil e do calzado. Manifestáronse polas rúas da Coruña rexeitando o convenio estatal aprobado pola patronal Arte, que contempla peores condicións que os convenios provinciais. E a UGT pide que o servizo de bombeiros sexa igual en toda España, tanto nos dispositivos como nas condicións laborais. Xestión 100% pública. Exiximos un servicio sin privatizacións, con persoal funcionario e recoñecido como axente de autoridade. Necesitamos unha normativa estatal que garanta a mesma formación e condicións laborais para os máis de 22.000 profesionais do país. Xa saben que o aeroporto da Lavacolla vai reabrir en maio, o día 26, en pouco máis de 2 semanas. Era o previsto. As obras de asfaltado da pista avanzan a bo ritmo, hoxe comprobámolo. Sobre o terreo traballan 400 operarios e tamén a maquinaria coa que botan 73.000 toneladas de pavimento novo. Mentres duran as obras, a maior parte dos voos, xa o saben, están no aeroporto de Alvedro, onde agardan que as obras de asfaltado comecen pronto e no concello da Estrada. Levan meses denunciando que a Nacional 640 que atravesa o centro da vila está chea de fochancas. Mercedes. Sí, tanto condutores como veciños piden unha solución para esta Estrada Nacional 640 que atravesa a vila e presenta graves deficiencias, unha travesía urbana que figura nas listas negras das máis perigosas no último informe de automobilistas europeos asociados. Recolle unha intensidade media diaria de máis de 5.000 vehículos en a que xa houbo que lamentar vítimas mortais. En abril anunciáronse obras de emerxencia para reparar esta nacional entre a Golada e a Estrada. Tamén se leva reclamando desde hai anos unha variante que evitaría o tráfico intenso no centro da vila. Sí, moitísimas, todos os días. Hai unha temporadiña que quedan paradas e logo volven a empezar outra vez. A lo mejor 2, 3 por semana, depende un pouco da semana. Bloquealas, o sea, simplemente o teléfono dame a opción de bloquealas, entonces cando vexo que se repite moitas veces o mismo número, automáticamente bloqueo e xa está. Segue soandolles o teléfono máis do que lles gustaría, pois os consumidores denuncian que a inmensa maioría da xente continúa recibindo esas chamadas spam, malia que está en vigor a lei que as proíbe. O teléfono segue soando, malia que a lei contra as chamadas de spam leva en vigor 5 meses, a listaxe medra. Segundo a Unión de Consumidores, o 98% da xente recibe chamadas non solicitadas, un 58% máis de 10 ao mes. Números de Málaga, números de tal, o sea, sí, incluso de estranxeiro. Fan a lei, pues bueno, agarran números de Holanda, de Italia. Todos los días. A las 3 de la tarde y a las 9 automáticamente de la noche. 9 de la mañana, 10 de la mañana. Yo trabajo en hostelería, hasta ahora estoy durmiendo. E iso que case todos aplican estrategias defensivas contra o spam. A maioría, 7 de cada 10, bloquea os números. Pero aún así, aparte de aparecer no registro, algunhas son.
Tamén axuda a tecnoloxía. Os móviles máis modernos, un 45%, xa avisan de posibles chamadas fraudulentas. Ya te sale en el teléfono para marcar como spam que te lo bloquea. E se non está a medida máis sinxela, non contestar, faino 43% da xente. Si eu veo un teléfono que non empeza por 6 o 34, se empeza por 9, fora. Pero como hai empresas que usan moitos números distintos, a OCU exixe que empecen a utilizar xa o prefixo 400. A lei dá de prazo ata decembro para que todas as chamadas comerciais se identifiquen así. Apareceu o domingo nunha cuneta do corredor do Morrazo. Estaba ensanguentado, con signos de que recibiron unha malleira. A Garda Civil e a Policía non o teñen claro, están investigando o suceso como unha posible detención ilegal e unha agresión. Demetrio, temos algún outro dato? Sí, son moitas as incógnitas que rodean este caso, que nos consta que hai unha investigación aberta, que segundo a declaración deste home foi introducido aquí neste entorno da Praza América de Vigo, onde vive habitualmente en algún albergue, que dicíamos que segundo a súa declaración foi introducido a forza nese vehículo no que ian 3 persoas, 3 homes, que foi golpeado e logo tirado, como decía, desa altura de Moaña dende o propio vehículo. Tamén nese relato fai referencia a unha muller que estaba canda el e que tamén foi introducida nese coche, pero non sabe o que pasou con era despois. Agora a policía está a investigar e a aclarar todo o sucedido e intentar localizar a esas 3 persoas que supostamente o introduciron a forza no coche. A Garda Civil e a Policía Nacional investigan a agresión sufrida por un home de 36 anos atopado ferido a primeiras horas da tarde este domingo na parroquia moañesa de Meira. A víctima, ensanguentado e con múltiples mazaduras, apareceu tirado na beiravía da rotonda de acceso ao corredor do Morrazo. O home recibiu atención sanitaria no lugar e despois foi trasladado ao Hospital Álvaro Cunqueiro. Segundo contou aos axentes, foi abandonado nese lugar por 3 homes cos que pouco antes tivera un enfrontamento na cidade de Vigo. Os investigadores non descartan ningunha hipótese, pero todo apunta a que ese enfrontamento podería estar relacionado cunha débeda. A investigación aberta trata de determinar as circunstancias nas que se producía a agresión e localizar as persoas involucradas. Queremos que vexan estas imaxes, graváronse en Santiago. É unha malleira que lle deron 3 homes a outro varón. Ocorreu a plena luz do día. Os 3 homes golpean a vítima ata que cae o chan. Despois seguen dándolle patadas e puñadas. A vítima logra poñerse en pé, pero os agresores volven derrubala a golpes e logo foxen. Polo de agora non hai denuncias. Os veciños din que este tipo de incidentes son frecuentes. E o mozo acusado de matar a machadazos a seu pai en Muros no ano 2023 di que comezou a discutir con el por un teléfono móvil e que foi o seu pai que no agrediu. Me lanzó un tajazo en la cara. Me lanzó un tajazo en la cara y yo pues no me acuerdo muy bien porque estaba colocado y pues acabé peleándome con él y hasta que, bueno, acabé con él. Ese foi o seu relato en sala. Para el piden, Andrea, 23 anos de cadea, 23. Sí, un xuízo con xurado popular que chega 3 anos despois do crime. Un mozo de 23 anos de Esteiro, en Mouros, está acusado de asasinar a seu pai a machetadas no domicilio familiar. Segundo o escrito que redactou a Fiscalía, o mozo atacou a seu pai de xeito inesperado e logo tirou o machete ao mar, onde logo foi atopado polos axentes de buceo da Garda Civil. Agora, tanto a Fiscalía como a acusación piden para el 23 anos de cadea por asasinato con agravante de parentesco e indemnización superiores a 90.000 euros para nai do falecido, para a avoa do acusado. Mentres tanto, a defensa pide a súa libre absolución alegando que tiña as súas capacidades cognitivas alteradas. Condenan a 2 anos e 10 meses de prisión os pais de Oviedo que tiveron os fillos pechados na casa durante case 3 anos. Os pais dos 3 pequenos que viviron illados durante casi 4 anos no interior desta casa próxima a Oviedo foron absoltos do delito de detención ilegal. Pero a Audiencia de Asturias sí que considera que o trato que recibiron durante ese tempo os nenos se pode cualificar de abandono e violencia psíquica habitual no ámbito familiar. Por iso lle impón a cada un dos proxenitores unha pena de 2 anos e 10 meses de cadea.
A sentenza tamén establece unha orde de afastamento e a perda da patria potestade durante 3 anos e 4 meses e o pago dunha indemnización de 30.000 euros para cada un dos fillos. No xuízo celebrado en Oviedo pasado mes de marzo, os seus abogados defensores alegaron que a parella, formada por un cidadán alemán de 54 anos e un estadounidense de 49, tiña un medo irracional á COVID e que o que pretendían co seu illamento en Asturias desde 2021 era protexer os fillos. Os axentes que entraron na vivenda hai un ano, despois de que unha veciña alertara de que oía voces de nenos os que nunca había, cualificárona como a casa dos horrores, polo caos e a suciedade que atoparon. No hai ninguna casa de los horrores, eso no existe. Os seus abogados insisten en que a parella quere os seus fillos e que o caso se deberá xestionar co apoio social e non pola vía penal. Os dous xemelgos teñen agora 9 anos e o seu irmán maior 11 e seguen baixo a tutela dos Servicios Sociais do Principado de Asturias. E hai satisfacción na Comisión de Festas de Matamá en Vigo tras a decisión xudicial que exonera o presidente polo accidente do Saltamonte. Si seguen investigados a concelleira de Festas e o dono desa atracción. Lo que nos tocó vivir a nosotros, pues le puede pasar a cualquier comisión. Entonces, de alguna forma, esa unión es necesaria, saber perfectamente lo que es y de hasta dónde llega nuestra responsabilidad y hasta dónde no llega nuestra responsabilidad, que es fundamental. Escollen todo tipo de sitios. Nos poñemos agora ao descoberto algúns dos agochos máis surrealistas que utilizan os narcotraficantes. Que si a cocaína ven camuflada nuns troncos nun envío de madeira desde un país de Sudamérica, pois a dificultade está precisamente en saber que estaba aí dentro, non? A súa creatividade, van ver, non ten límite, segundo a droga que queiran mover e o destino da mercadoría. Camuflada en froita, en aceite de coco ou en cargamentos de sal, a inventiva dos narcos non ten límite. Dentro de troncos, dentro de caixas de froita, das formas máis inverosímiles ou máis difíciles para nós, pois mezclado con outras sustancias. Dende mezclar a cocaína, sobre todo a pasta de cocaína, mezclala en cerámica, con combustibles, con gasoil. Para cantidades máis pequenas usan coches. Un vehículo, un turismo, un camión, ten moitos ocos, moitos espacios nos que se pode esconder unha cantidade importante. A veces temos que desmontar vehículos enteiros. E corpos, por fora? A roupa que é o máis sinxelo, camuflada en pelucas, en escaiolas, simulando unha fractura. E por dentro? É habitual, por exemplo, nos centros penitenciarios, pois que as visitas oculten as drogas pois na vaxina das mulleres ou no ano. Estas son imaxes dunha nena de tan só 12 anos a que pretendían usar de mula. Escrúpulos cero. Tiña o estómago cheo de bolas de cocaína co risco que supón. Esa persona en orixe traga pois esas 90, 100, incluso 150 bolas de cocaína envoltas en preservativos para pasar os filtros policiais e cando chegan aquí extraen esas bolas. Xo dixera Einstein, a imaxinación é máis importante que o coñecemento. A dos narcos é infinita. Ofrecían investimentos moi rendibles, pero era unha estafa piramidal. Hai 11 detidos en Madrid. O entramado xeraba tantos cartos para os líderes que branqueaban o diñeiro mercando lingotes de ouro e pedras preciosas. En pouco tempo fixéronse con máis de 2 millóns de euros. A Organización Mundial da Saúde acaba de actualizar os datos do antivirus relacionados co cruceiro Ondius. Xa son 7 os positivos confirmados. Hai 2 casos sospeitosos máis. O último que coñecemos positivo é o da pasaxeira francesa. A súa PCR deriva en caso de antivirus. Confírmase, polo tanto, esa sospeita inicial. Un dos sospeitosos é un ornitólogo holandés que se cree que puido ser o primeiro infectado e mantense como sospeitoso porque morreu antes de que se lle puidera facer a proba. Un gromo de gastroenterite vírica fixo enfermar 102 pasaxeiros e 13 membros da tripulación dun transatlántico que hoxe vai atracar en Puerto Cañaveral nos Estados Unidos. Para contelo norovirus, os enfermos foron illados e o persoal aumentou a limpeza e a desinfección da nave. O norovirus é unha infección moi común nos Estados Unidos, produce no corpo humano diarrea, vómitos e malestar xeral.
Estas últimas crises sanitarias en cruceiros fixeron, de feito, saltar as alarmas no sector. As compañías están extremando as precaucións para evitar que se produzan cancelacións de reservas. Dende a Covid extremáronse as medidas de hixiene tamén nos cruceiros, onde poden chegar a convivir milleiros de persoas. Todo el personal que trabaja en las cocinas tienen unas medidas de protección a nivel de mascarillas, gorros, etcétera, y trajes especiales que procuran evitar cualquier tipo de posible intoxicación a bordo, ¿no? Hay una limpieza extrema. Os propios pasaxeiros notan nas viaxes dos grandes barcos. Mientras que en un hotel te hacen la habitación una vez al día, en un crucero es que cada vez que sales de la habitación prácticamente te entra la persona para limpiar, para todo, o sea, espectacular. Con todo, os transatlánticos están preparados para atender problemas de saúde, especialmente os de gran tamaño que poden albergar máis de 4.000 turistas. Hay una serie de medidas y unos protocolos que tienen las compañías muy importantes para que cualquier problema de tipo vírico se solucione, ¿no? Y es que todos los cruceros tienen un equipo médico a bordo importante y en la mayoría de los casos cuentan con un quirófano. As incidencias dos últimos días non están a afectar as reservas polo momento. No me preocupa excesivamente. A ver, me imagino que todo estará controlado. Cada día navegan polo mundo máis de 300 cruceiros con preto de 600.000 persoas a bordo. Esta é a nova tenda do Deportivo da Coruña. Usa intelixencia artificial para tentar ser máis atractiva, de aí que nos fixemos nela. A través de cámaras monitorizan o fluxo de clientes e as preferencias que teñen. O Deportivo é o primeiro clube que implanta esta tecnoloxía. Comprobamos como funciona. As cámaras desta tenda non soamente vixían, tamén captan os movementos de cada cliente. Están dotadas dunha tecnoloxía que se vale da intelixencia artificial para entender e predicir as preferencias dos compradores. Permiten de poder aprender del uso del espacio y con el objetivo de poder ofrecer luego a todas las personas que visiten la tienda la mejor experiencia posible. O que queríamos facer é unha tenda que fose algo máis que unha tenda oficial. Queríamos desta maneira incorporar tamén a tecnoloxía a través de cámaras de inteligencia artificial que o que nos permiten entender mellor cal é o fluxo dos afeccionados e os movementos que fan nela, por que se paran máis en certos produtos e cales son a interacción que fan ao tempo con cada un deles. Esta tecnoloxía permítelles tomar decisións rápidas como cambiar a disposición do mobiliario que é modular, das pezas de roupa, calcular o stock que precisan e tamén canto persoal é necesario para evitar colas, sobre todo en días de moita afluencia. Nun día de partido poden chegar a entrar 3.000, 4.000 persoas ao mesmo tempo. E isto é o que ven as cámaras, polo que anonimato está garantido. Todo el sistema nunca almacena ninguna imagen de nadie que pueda entrar en la deportienda. Lo que hacemos es convertir todo en datos. Pero non todo é tecnoloxía. A innovación tamén está na decoración. Unha onda de 3D recorre toda a tenda e conecta coa identidade marítima do club. E faino sostible porque a súa pintura é quen de capturar o CO2 para purificar o ambiente. Esta sí que é unha tenda digna dun equipo de primeira. E o Goberno galego reforza a protección dun dos espazos naturais máis representativos de Galicia, as Fragas do Eume. A Xunta puxo en marcha en 2024 un proxecto pioneiro para ampliar as parcelas de titularidade pública co obxectivo de mellorar a conservación deste espazo natural único. En 2 anos ampliáronse en case 150 hectáreas os terreos, o que representa o 13% do parque. Dende hoxe temos a un clic máis de 80.000 documentos históricos do Arquivo da Catedral de Santiago. Despois dun ano de traballo podemos acceder a esta páxina web mellorada. Un dos arquivos máis importantes de Europa témolo na Catedral. Alberga milleiros de documentos medievais e manuscritos históricos. Case un ano de traballo intenso para poñer a disposición de calquera usuario os tesouros que custodia o Arquivo da Catedral de Santiago a través da súa nova páxina web. Son ao redor de 84.000 registros coas súas fotos asociadas. La web funciona realmente como, ya digo, una web que ofrece todos los servicios y las informaciones relacionadas con el archivo biblioteca. Sistemas de busca máis intuitivos e accesibles, menos técnicos e de código libre. Esta nova ferramenta permite consultar documentos históricos de valor incalculable, antes dispoñibles soamente en ámbitos do estudo e a investigación. Hai todo tipo de usuarios. Ahora mismo, que estamos aquí, a maior parte son usuarios non especializados en arquivística ou documentación
que poden atopar perfectamente as cousas, ter igual toda a información que necesitan con todo rigor e con toda seriedade, desde a ubicación, a asignatura ou colocación, hasta os datos máis técnicos, pero sin que eso se perda ou lles abrume. Ademais de todas as actas capitulares das reunións do cabido ata a actualidade, pódense consultar os protocolos notariais, algún do século XV. Outro enlace lévanos ás fotografías que o sacerdote José Limia fixo por toda Galicia no século XIX, documentos de gran valor histórico, agora ao alcance de todos. Ás portas do Día das Letras Galegas, o debate sobre o uso e a defensa do idioma volve ao primeiro plano político. O secretario xeral dos socialistas galegos reivindica o galego como un patrimonio común e pide afastalo da confrontación partidista. Volver a patrimonializar o noso idioma e que sexa considerado como un patrimonio, un patrimonio, por tanto, que é de todos e non como unha bandeira que tamén se utilizou como confrontación e con efectos realmente lesivos para o noso idioma. Son moi prudente, porque eu se vexo que é peligroso vou moi a modo e dame tempo a accidentes non tuve nunca. Porque Nieves é moi prudente, aos seus 101 anos é unha das condutoras máis veteranas de Galicia. Seguramente Nieves non ten os reflexos dunha moza de 20, pero sí a prudencia ao volante, ningunha multa por exceso de velocidade. Bueno, 50. A 50. E nestas carreteras eu máis de 60 non vou. Como son formal, faigo a miña dereita ben, non molesto o que veña. O que queira pasar, que pase. Todos os anos renova o psicotécnico con nota, boa audición e unha visión envexable. Bueno, cando me puxo as letras a doutora, díxeme, esta letra. Si, mire, se quere, digo ya todo de baixo arriba. E dixo, entón, para que non vou facer nada, dixo. Saca o coche para ir visitar os sobriños e facer recardos en Vilalba ou Feria do Monte, todo nun radio duns 20 kilómetros. Non son amiga de ser paseandera así, de ir para... Non, cando quero. Estou no límite de Cospeito e Villalba. Vou a Cospeito son 4, vou a Villalba son 9, a outro lado xa non vou. Gústalle conducir, entre outras cousas, porque o volante non lle doen as pernas. E que me gusta, sí. Eu sento-me no coche, xa che digo que eu sento-me no coche é como sentada. Sinto-me moi ben, é como se tuvera 20 anos. Xunto a ela o seu inseparable Citroën, o seu primeiro e único coche. Nunca lle deu problemas e, ao igual que a súa propietaria, sempre pasa a ITV. Pois imos ver que nos agarda esta tarde. Eses chubascos que a partir do mediodía xa se repartiron máis por toda a comunidade van permanecer. De feito, temos aviso por trebóns interior de Lugo, tamén da Coruña e ese litoral da provincia da Coruña. Uns chubascos que poden vir acompañados de Saraiva e tamén de aparato eléctrico. En canto ás temperaturas, pouco cambio con respecto a onte. Xa chegou Ferrol a eses 20 graus, 21 en Ourense, 19 graus na Coruña. Falamos, se lles parece, en canto rematen os deportes un pouco máis devagar do tempo. Hoxe hai 15 anos do terremoto que sacudiu Lorca en Murcia. Morreron 9 persoas, máis de 300 quedaron feridas. A un primeiro tremor sucedeulle tan só uns minutos despois outro. Quedaron moitísimas vivendas afectadas, tiveron que ser derruídas e 15 anos despois as autoridades xa dan por concluída a reconstrución. Marchamos coándonos nos ensaios do último Soño de Frida e Diego, unha ópera que causa sensación en Nova York. Ademais, no elenco deste espectáculo destaca a presenza do barítono español Carlos Álvarez no papel de Diego Rivera. Así os deixamos, ata mañá.